Pobriño. Botei un poquito de agua. A ver, unha nada. Canto? Un poquito para refrescarlo. Ah, sí. Depois deixo entre a erva ou así, vale? Claro, estes están protegidos, estes non se poden facer daño. Non, xo sei, chamanse bacalouras. Eu estaba ali na praia, querían majar os nenos. Hai xente que non sei. Hai rapaces que parece que pensan que isto é como un animal destes que son de plástico. Que os pisas e todo non lle pasa nada. Pois salvei a vida por nada, 2 minutos. A mí me gustan os pulgóns de playa, vai saber isto que come. Isto come ervas, papá, e cousas así. Herbívoro. Non sei, bueno, non sei. Estas tenazas para algo deben servir. No, pode ser que fora carnívoro, así que comera bichos pequenos, pero mellor depende. Come insectos ou alguna historia así. Botei un poquito máis de agua, parece que se reanimou bastante. Dame un poquinho a min, que estou deshidratado. Pobriño. Quero coller na man? Sacoche unha foto? Dame algo, collelo. Que non fan nada, son inofensivos, son todos. Non pican, nin nada, pincha. Teñen así como os picos nas patas, pero non pican.